días, benvidos a todos, alcaldes e alcaldesas dos concellos das comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal, membros da Comisión Pro Memorial, directiva da Asociación de Memoria Histórica Democrática, familiares dos homenaxeados e a todas as persoas que hoxe nos acompañades neste acto. Como poideron comprobar, iniciámoslo escoitando a marcha do antigo Reino de Galicia, peza tradicional, interpretada polo grupo instrumental do Real Coro Tosos e Flores, que, como vostedes coñecen, é o máis antigo de Galicia e que vai nos acompañar hoxe no apartado musical. Valles falar, en primeiro lugar, don Antonio Blanco Carballo, en nome da Comisión Pro Memorial, acompañado de don Anxo Ferreiro Currás, que dará lectura ao poema titulado Como Pudemos Vivir, de don Ricardo Carballo Calero, como mención póstuma a don Vicente Couce, promotor desta iniciativa. Por favor, don Antonio, don Anxo Ferreiro... Mirou para ali. Todos sabemos que está chovendo, pero temos a sorte que chove auga cristalina. Sin embargo, aos ausentes o que lles choveu foron balas de plomo que acabaron con súas vidas. Bo día a todas e a todos. Alcalde de Ferrol, autoridades, colectivos memorialistas e un saúdo moi especial, pero moito, aos familiares e aos ausentes en nome da Comisión Pro Memorial das vítimas do franquismo. Hoxe é un día histórico. Na Comisión iniciamos este traballo no ano 2021 e hoxe o monumento é unha realidade. Neste acto democrático, emotivo e de xustiza, homenaxeamos aos 904 mulleres e homes que, por defender os ideais da legalidade republicana, foron asasinados pola ditadura franquista en Ferrolterra, Eume e Ortegal. É de xustiza recuperar a súa memoria, longamente ocultada por aqueles que violaron os dereitos humanos e provocaron un golpe de Estado e subvertiron a orden constitucional da República. Cunha guerra e 40 anos de dictadura militar que se sustentou na represión e na ausencia total das liberdades. En Galicia, como sabedes, apenas houbo guerra, pois os golpistas fixéronse pronto co control, mas o que si houbo foi extrema violencia. A humillación tamén, pero a humillación pública de comunistas, anarquistas, galeguistas e socialistas, terxiversando a súa memoria e presentando aos guerrilleiros antifranquistas como bandoleiros. A elo temos que engadir o terrorismo de Estado, con paseos, aplicación de lei de fugas e fusilamentos. Tiñamos, por tanto, unha débeda con seus familiares, que foron estigmatizados e sufriron unha coacción terrible, pero terrible, medo, dor e impotencia, vendo como se levaban os seus para nunca máis volver. Por iso, máis aló das siglas, hoxe estamos todos aquí por unha cuestión de xustiza, tomar postura polas vítimas fronte á barbarie dos verdugos. A intolerancia e o rexeitamento diferente están fora de lugar, naqueles anos e agora tamén. O monumento representa unha conquista da sociedade, que transcende aos historiadores que elaboraron a listaxe, ao alcalde e á corporación municipal que o fixeron posible, ás familias que o anhelaban e a nosa Comisión Pro Memorial que nos implicamos con tenacidade ata logralo. Queremos resaltar o apoio do BNG e de Ferrol en Común, que desde o seu inicio e de xeito continuado participaron na Comisión Pro Memorial e presentaron no noso nome a moción do monumento no Concello no ano 2021. Agradecerlle ao escultor Manuel Patiña
súa aportación desinteresada no económico máis profunda na causa. Aos músicos e documentalistas que participaron no acto multitudinario que a Comisión Promemorial organizou no Teatro Jofre no ano 2023. Probablemente o acto público de homenaxe ás vítimas máis importante de toda Galicia. Non deixamos de sorprendernos da resposta da sociedade, convocando no ano 2021 e por primeira vez na historia da cidade leímos na Praza de Armas ao longo de máis de 2 horas os nomes e apelidos de máis de 900 asesinados nas comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Esperamos, xa para ir rematando, que dentro da páxina divulgativa do Concello teñan cabida os monumentos por la liberdade. Estou falando do monumento de Canido, este que inauguramos hoxe, do monumento do 10 de marzo e tamén que no Castelo de San Felipe o acceso ao muro onde se fusilaba. Todo elo, en conxunto, supón impulsar a nosa cultura e a nosa historia. E xa, para rematar, decir que este monumento achega a Ferrol unha presencia visible e perenne no tempo para que nunca máis se repita tal atrocidade e impere a forza da palabra. Grazas. Bos días, un saúdo moi cariñoso e moi emotivo pola miña parte e pola parte da Comisión. Realmente é unha día memorable que vamos deixar na historia aquí. Teño que comenzar dicindo a lembranza fundamental de este monumento que comenzou precisamente con Vicente Couce Ferreira, un compañeiro compañeiro de alma que nos deixou xa vai para 2 anos. O seu anhelo, o seu interese era precisamente que este monumento se erixira. A él lle ofrecemos e vémolo presente aquí de corazón e na nosa memoria. Vou vos ler un poema que estou encargado de ler de Ricardo Carballo Calero. Os dous, tanto Vicente como Ricardo Carballo Calero, foron reprimidos polo franquismo. Foron os dous que temos aquí presentes, pero fundamentalmente este poema está dedicado a vós, os familiares, que estades hoxe aquí presentes. As familias que tuveron que aguantar o terror e a angustia dos seus seres queridos, fusilados e acabados. Di así o poema: como pudemos viver? Os ollos múltiplos e insones fixos en nós a espreita. As bocas das metralletas apuntándonos. A censura postal fatídico agoreiro lendo as nosas entrañas. Os sacristaos pasando lista ás portas das igrexas. Nos cafés, os contertulios anotando as nosas reaccións perante as noticias do radio. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falar na lingua con que insultados fomos xulgados réprobos, na cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrepentidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos, falo dos que tiveron que vivir morrendo entre os seus matadores. Lendo os xornais de Lama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como podemos viver?
como podemos viver. E máis vivemos. Interveñen de seguido os historiadores, doutores que fixeron o traballo de investigación sobre as víctimas da represión nas tres comarcas entre 1936 e 1975 e que aparecen inscritos por ano de pasamento na placa que se vai a descubrir despois da súa intervención. Don Bernardo Maiz Vázquez e don Xosé Manuel Suárez Martínez. Bon día. Este é un acto de xustiza, de reconciliación, pero non de reconciliación entre dous bandos. É de reconciliación de Ferrol consigo mesmo. Dun Ferrol, falando de Ferrol como sociedade, non como rúas e edificios, como sociedade en movimento cara á democracia. É un Ferrol que se perdona a sí mesmo, que se concilia consigo mesmo, por ter vitoreado os asesinos, por ter os nomes dos asesinos nas rúas, nas prazas, o burro no cabalo. É un Ferrol que se perdona e se reconcilia consigo mesmo. Non houbo dous bandos, só houbo un. O bando da democracia, do constitucionalismo. O outro non era un bando, era unha banda armada, decimonónica, de bispos, militares, carlistas, etc. Ora vou ler o que tiña escrito. Aquí, preto de nós, xusto detrás dese muro, estiveron soterradas en fosas comuns máis de 300 víctimas da violencia fascista desatada desde xuño do 36. As fosas mantiveronse 20 anos e cando se sumaron fíxose dunha forma que impediu a investigación histórica. Non lle podíamos pedir máis a aqueles tempos. A forma en que se fixo favoreceu o esquecemento de feitos que afortunadamente quedaron parcialmente rexistrados na documentación dos rexistros civís e nos sumarios dos consellos de guerra, entre outra documentación. O traballo dos historiadores é capaz de modificar o presente. Non se pode actuar sobre o presente sen coñecer o pasado. Este activismo histórico vese nos contidos da Lei de Memoria Democrática. Foi ali recollido no preámbulo como expresión de intencións. A Segunda República foi un período, leo algunhas partes deste preámbulo. A Segunda República foi un período democrático interrompido por un golpe de Estado e unha cruenta guerra que contou co apoio efectivo de Italia e Alemanha. As violacións dos dereitos humanos na guerra e a durísima represión da posguerra da ditadura franquista foron condenadas na Asamblea Parlamentaria do Consello de Europa, en París, en 2006. A memoria das vítimas do golpe de Estado, da Guerra de España e da ditadura franquista, o seu recoñecemento, reparación e dignificación representan un deber inexcusable moral na vida política e é signo de calidade da democracia. A historia non pode construírse desde o esquecemento e o silenzo dos vencidos, dos perseguidos, a maioría indefensos, inermes. O esquecemento nunca é unha opción para unha democracia. Os historiadores do movimento de memoria histórica compartíamos estas intencións xa desde antes da lei.
Xa nos movíamos con estes propósitos antes de publicarse. Os nosos textos e estudos serviron como documentación a xuíces como Baltasar Garzón en España e María Servine en Argentina na cualificación dos delitos do franquismo. De 1936 ao 39, en Galicia non houbo fronte de guerra, mas os faciosos desataron esta retaguardia unha barbarie inmensa. Dispuxeron eliminar a las cabezas, literalmente, todas as cabezas posibles, silenciar até o último líder sindical, o último concelleiro da Fronte Popular, a última muller que se sentira libre, a todos aqueles que medraran e gozaran das libertades republicanas. Rematada a guerra, chegou a victoria, que non chegou a paz. Non houbo piedade para os vencidos, pois, como sinala o profesor Fontana, a violencia franquista formaba parte consustancial de su programa e derivaba de su propia naturaleza. Fracasado o golpe militar, comezou a guerra, e aquela violencia golpista, continuada bélicamente, derivou en violencia permanente. Non só nunha posguerra na que a guerrilla galega antifranquista continuou o combate pola democracia, senón que se dilatou a represión, amornada e travestida, dilatouse todo o tempo que o franquismo durou e aínda máis. Durante 4 décadas, a represión foi especialmente forte nesta área, a conta da presencia militar e de ser un territorio históricamente moi virado á esquerda, cun potente activismo político sindical. Hai que lembrar que aquí perderon a vida, aquí neste territorio, destes 3 antigos partidos judiciais, perderon a vida máis da 4ª parte das vítimas mortais que o franquismo deitou en Galicia. Constituído en estado totalitario, o franquismo sementou e cultivou o medo. Conseguiu que interiorizáramos o medo de sentir, que fóramos súbditos, pois, ademais da morte, que é a pena máis terrible, o franquismo aplicaba o que Castelao chamou castigo menor. Lembremos as torturas, as malleiras, a coerción sobre a muller, as pelachas, o aceite de ricino, os traballos forzados, a coacción religiosa, a fame, a represión carcelaria, a represión lingüística, a censura, a corrupción, as sancións económicas, as depuracións académicas e profesionais, os desterros, o exilio, o atraso económico e educativo, as humillacións e os silencios, os terribles silencios. Opresión que amornada perdurou aínda, hai que recordarlo, hasta que o franquismo morreu aparentemente, hasta despois do 75. Coa policía política, o Tribunal de Orden Público, os estados de excepción e a violencia impune da ultradereita, que aínda en febreiro do 81 quería eliminar a moitas das persoas que estamos aquí presentes. Porén, contra a ditadura, houve rebeldía e resistencia sempre. O traballo de investigación histórica realizada en equipo temos que agradecer á Asociación Cultural Memoria Histórica e Democrática, ao persoal dos registros civis e xulgados, aos funcionarios do Tribunal Militar Territorial IV, ás persoas que gardan a memoria oral, demostrou que o número de vítimas en Ferrolterra, Eume e Ortegal entre o 36 e o 39, por obra dos sublevados, superou as 700. Pero a represión mortal continuou durante 40 anos, ata a morte do ditador, de xeito que da cifra de vítimas nesta área ata 1975, esta listaxe que vamos descubrir agora recolle 900 casos contrastados en diversas fontes. A relación comeza coas persoas caídas por disparos dos sublevados entre o 20 e o 25 de xullo do 36 e remata nos derradeiros anos do franquismo, cando a violencia policial reprime con crueldade o movemento obreiro e sindical en Ferrol. Primeiro, en marzo de 1972, Amador Rey e Daniel Niebla, e o 12 de agosto do 75, co asesinato de Xosé Ramón Reboiras. O réxime comezou matando nas rúas desta cidade e nas vilas da Bisbarra, e rematou do mesmo xeito, disparando impunemente sobre os fillos das clases medias e traballadoras. O grosso das vítimas son traballadores manuais e soldados e mariñeiros da Armada, é dicir, son os fillos das clases populares que engrosaban o exército. E sabemos que o exército foi un medio armado non para defender o Estado,
sino para defender con todos os medios posibles ás élites privilexiadas. Figuran nesta placa memorial os centos de fusilados, civis e militares, por sentenzas de consellos de guerra da Armada e do Exército celebrados en Ferrol entre 1936 e 1954. Os asesinatos de detidos a disposición da forza pública, dos guerrilleiros antifranquistas e enlaces que seguiron o combate despois de 1939 e morreron como os últimos soldados da República. Son homes a maioría, pero tamén hai 22 mulleres, homes e mulleres demócratas que deron a vida pola súa ideoloxía comunista, socialista, galeguista, anarquista, republicana, federalista, sindicalista. A maioría son asesinados, con sentenza ou sin ela, pero tamén figuran un par de casos de suicidios, de xente que non puido soportar a presión do aparello represivo e algunha morte por malleiras brutais e por enfermidade causada polas penosas condicións da vida en presidio. O franquismo, como todas as dictaduras, baseábase no medo e na mentira, que segundo Máximo Gorki é a reelección de señores e vasallos, pois a verdade sobre o patrimonio das persoas libres. Unha verdade incontestable é que as libertades contemporáneas venen dun fío conductor que devén dunha república que Rafaelista definiu como un tempo de esperanza. Un fío democrático cortado pola sublevación militar fascista en 1936, máis un fío mantido no combate guerrilleiro. Un fío moi resistente, anuado despois dunha forzosa clandestinidade polo movimento obreiro, polo movimento estudiantil e polos nacionalismos periféricos. Que historiamos temos o oficio de esculcar nos documentos e nas lembranzas do pasado para contextualizar e analizar como ele afecta ao presente. E dese xeito damos utilidade democrática á memoria, que neste caso, sin dúbida alguna, é que o franquismo, o fascismo e a resistencia a ele foron trásicos elementos da nosa historia colectiva que nos marcaron ata hoxe, como estamos vendo. E que é imprescindible coñecer para que non se repitan uns e sexa precisa a outra, a resistencia. Como científicos sociais, os historiadores debemos comunicar con rigor a verdade, unha verdade que é teimuda e que é o que nos fai libres. Temos unha función tribunicia que cumplir, a obriga ética de ser a conciencia, sempre a conciencia, pondo os nosos conhecimentos ao servicio da colectividade. Temos o compromiso dialéctico de afondar na historia a xente do común que son os verdadeiros protagonistas da historia. Eses nomes que están nesa placa, de que Salvador García Bodaño escribiu. Eses nomes érguense sobre a historia, os nomes nobres e valentes como un fito que se alza na memoria. Doutra volta que estamos, renacidos, na mesma loita irmáns, nunca vencidos. O que imos a descubrir son os nomes de mulleres e homes de diferentes ideoloxías, diferentes ideas e soños de distintos países e de diversas rexións ou nacións, de distintas épocas, porque a dictadura durou demasiados anos. Están todos porque foron vítimas dunha violencia interesada na creación e mantemento dun réximen que baseaba o seu poder na represión crual e sistemática dos dereitos básicos. Estas persoas son vítimas, pero incluso algún foi victimario, porque respondeu con violencia a un réximen sostido nuns fortes piares de forzas militares ou militarizadas co apoio da alta burguesía e de unha igrexa colaboracionista. Foi unha longa noite de pedra nunha Galicia ametrallada, sangue de mestres e de obreiros que foron semente. O franquismo, a desmemoria e violencia aínda reloucan hoxe, desgraciadamente, no fanatismo nostálxico e nos reflexos autoritarios da extrema dereita, querendo reimpoñer unha moral ultramontana e unha identidade española monolítica. Para pararnos e para que non se repita a barbarie, segue sendo necesario lembrar este pasado nestes tempos de incerteza. Sigamos pulando por unha memoria verídica que afirme a disidencia cívica contra a amnesia e defenda os valores éticos e as libertades republicanas nunha patria con justicia. Remato xa.
estivemos demasiado tempo calados, entón a veces aproveitamos demasiado o tempo que nos dá. Como di Lula da Silva, hai pouco nun chío, decía: a democracia non é un pacto de silencio. E non queremos deixar unha mensaxe dun sacrificio inútil, ser os sacerdotes dunha memoria resignada e derrotada. Temos claro que a alianza da liberdade coa democracia non vai poder realizarse noutro sistema que non sexa a república. Non haberá democracia sin república. Puideron matar os seus corpos, pero non os seus ideais. Este monumento forma parte dunha pedagogía, dunha historia reparadora e activa. A república non foi vencida, foi en todo caso aprazada. O franquismo foi terrorismo. Nunca máis fascismo. Saúde e república. Estaba previsto no descubrimento da placa e do monumento a colaboración do alcalde de Ferrol, da alcaldesa de Narón, dos alcaldes de Pontedeume e Ortigueira e dos representantes das familias dos homenaxeados, don Manuel Reboiras Noia, dona Estefanía Pérez Fernández, dona Manuela Sardiña Feal e don Francisco Pita Laporte. Dado o estado en que se encontra a tela, o descubrimento van a facelo traballadores e, nun momento dado, estas 8 persoas acercaránse ao posado. Cando queiran. E agora sí, por favor, os alcaldes, alcalde de Ferrol, alcaldesa de Narón, alcalde de Pontedeume, de Ortigueira, don Manuel Reboiras, por favor, os homenaxeados se acercan. Continuamos. Imos guardar un minuto de silencio polas vítimas desta represión. Imos guardar un minuto de silencio polas vítimas desta represión. E agora é a quenda das intervencións da alcaldesa e dos alcaldes das 3 comarcas. En primeiro lugar, a alcaldesa de Narón, dona Marián Ferreiro Díaz. Alcalde de Ferrol, representantes da Comisión Promemorial e da Asociación Memoria Histórica Democrática, familiares das vítimas da ditadura franquista que hoxe nos acompañades, alcaldes, historiadores, Manuel Patiña, escultor do monumento ás vítimas, asistentes en xeral, moi bo día a todas e a todos. Quero comenzar a miña intervención dando as grazas ás persoas que fixeron posible esta homenaxe tan sentida para todas e todos nós. Hoxe é un día moi sinalado, un día no que recordamos a todas as persoas que perderon a vida durante a Guerra Civil e os duros anos da posguerra. Atos como que hoxe celebramos permiten non curar nin esquecer, pero sí, en certo modo, saldar unha débeda histórica con milleiros de persoas que defenderon un compromiso vital, a democracia, que lamentablemente non puideron desfrutar. Unhas 5.000 vítimas da represión
do franquismo en toda Galicia. Máis dunha vintena de fosas comúns na provincia da Coruña. E na nosa comarca, en Ferrolterra, localízanse dúas das fosas de maior tamaño de Galicia, unha en Serantes, a máis numerosa, e na parroquia naronesa do Val. Difundir e divulgar os valores da democracia, os dereitos das vítimas e das familias e garantir que estes feitos non queden no esquecemento e tampouco se repita son parte dos obxectivos deste acto. Uns recoñecementos nos que honramos unhas vidas anónimas que forman parte da historia de España e que foron sepultadas na maior das indiferencias. Por todas e todos os represaliados pola ditadura franquista asasinados temos que continuar traballando e avanzando cara a un futuro e sustentado na democracia e na liberdade. Moitísimas grazas a todas e todos. O alcalde de Puente de Eume, don Bernardo Fernández Piñeiro, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Primeiramente quixera trasladar o meu agradecemento á Comisión por permitirme participar hoxe neste acto. Primeiramente, na miña condición de servidor público, de representante dunha institución dun país democrático que ten a obriga de lembrar, de recoñecer, de recuperar do esquecemento a todos aqueles homes e mulleres que deron a súa vida pola liberdade e pola democracia, que soñaron, que loitaron, que pelexaron por un presente como que hoxe todos e todas disfrutamos. Pero tamén había condición de bisneto dun deses asasinados dun fusilado con 31 anos, Francisco Fernández, que no Castelo de San Felipe acabaron ca súa vida deixando unha muller e 3 fillos, os que, en gran medida, arruinaronlles unha parte importantísima da súa vida. Por iso, esta homenaxe, para mí é tan importante que, ademais, considero que é unha doble homenaxe. Primeiro, a todas esas persoas que deron a súa vida, como dicen, por a liberdade e a democracia, pero tamén unha homenaxe moi merecida, así o quero trasladar, para todo o tecido asociativo, memorístico, que traballades sin descanso, que sodes un exemplo dunha sociedade comprometida e que representades os valores máis fortes sobre os que se sustenta a propia condición humana, que son os de ter a capacidade de empatizar con aqueles que sufren, de ser solidarios, de traballar e de loitar contra a injustiza, de defender a xustiza con mayúsculas. Por lo tanto, para todos e todas vos, para todos o que traballades nese tecido, para o asociacionismo, para esta comisión e tamén para todos os historiadores e historiadoras que arroxades luz sobre esa parte tan escura da nosa historia, vai o meu agradecemento e pídovos a todos os presentes un forte aplauso para eles e para elas. E tamén esta homenaxe hoxe ten esa carga simbólica xa non só de recoñecelos, de poñer en valor, recuperar os seus nomes, sino que en gran medida ven a ser a solución da segunda das condeas a que foron sometidos. A primeira delas foi a condea a morte, como todos e todos sabemos, pero a segunda foi a condea ao esquecemento, posto que se negaba ás súas familias a entrega dos seus corpos para darlle un enterro digno e para ter unha tumba na que honrar as súas memorias. Por iso aquí tamén quero poñer en valor e facer un chamamento para que todas as administracións aporten recursos, todos aqueles que estén nas súas mans, para poder continuar levantando esas fosas, recuperando os seus corpos e entregándolos ás súas familias. Para que milleiros destas familias, nesta bisbarra, en Galicia e en España, como a miña, non teñan que ver como os seus avós, as súas tías, deixen este mundo sin haber tido oportunidade de ter unha tumba na que honrar a memoria do seu pai, do seu avó, do seu irmán, do seu home ou da súa muller. E por iso tamén quero facer un chamamento para que teñamos todos a obriga de facer pedagogía nunha sociedade na que aínda hai membros que entenden esta homenaxe, este acto que hoxe estamos a facer aquí, como a reapertura dunha ferida, cando é todo o contrario. O que se está a facer hoxe aquí precisamente é pechar feridas.
porque recoñecer aqueles que deron a súa vida pola liberdade e a democracia, ter un xesto xeneroso cas súas familias que foron condenadas ao sufrimento e a dor durante décadas, non é reabrir ninguna ferida, é pechar unha ferida inmensa e inconmensurable que aínda xera dolor en moitos e moitas de todos e todas nós. Por lo tanto, é importante que a estas alturas, case transcorrido preto dun século dende eses feitos tan desgraciados, fagamos un esforzo para que aqueles que carecen quizáis de algún deses pilares que nos definen como seres humanos e que entenden que isto que estamos a facer aquí poida molestar, saiban que isto é un exemplo de xenerosidade humana e é un exemplo, como dixen ao inicio, de cumprimento da obriga moral dunha sociedade democrática con todos aqueles que deron a súa vida para que hoxe poidamos estar facendo isto que estamos todos e todas a facer aquí. Así que, no meu nome, no nome da miña familia e de milleiros de familias desta bisbarra e do noso país, moitas grazas a todos e a todas e honremos a súa memoria. Falalles agora o alcalde de Ortigueira, don José Valentín Calvín Fontevila. Bo día a todos, alcalde de Ferrol, familiares, Asociación de Memoria Histórica. Gracias a todos pola vosa presencia hoxe neste acto tan especial donde nos reunimos para reflexionar sobre un tema de gran importancia, a reconciliación na nosa sociedade. Vivimos nun mundo onde os enfrontamentos e as divisións poden ser parte desta nosa historia, pero tamén temos a capacidade de superar eses obstáculos e mirar cara ao futuro con unidade e progreso. A reconciliación é un proceso fundamental para a construción dunha sociedade democrática e equitativa. Permítenos sandar feridas do pasado, aprender dos nosos erros e avanzar xuntos cara a un futuro mellor. É na reconciliación onde atopamos a oportunidade de deixar atrás os rencores e os resentimentos, a construir pontes de entendemento e respeto. Cando nos reconciliamos, recoñecemos na humanidade do outro, máis aló das nosas diferencias. Dámonos conta de que todos somos parte dunha mesma comunidade. Nunha comunidade de respeto, de oportunidade, de deixar atrás os rencores tamén, mesmo cando difiren nas nosas pensamentos. Ao deixar atrás os enfrontamentos do pasado e centrarnos no futuro, estamos a construir unha sociedade máis inclusiva, máis cohesionada. Xuntos podemos traballar para superar as desigualdades, promover a xustiza social e construir un mundo onde as voces sexan escoitadas e valoradas. Neste momento crucial, quero facer un chamamento a todos vostedes para que abracen a reconciliación como valor fundamental das nosas vidas. Fagamos un esforzo consciente para deixar atrás os rancores e os prexuicios e traballemos xuntos para construir un futuro no que cada persona poida alcanzar o seu propio potencial. A reconciliación, por tanto, é un proceso complexo, pero esencial para avanzar como sociedade. Implica superar as diferencias, deixar atrás eses rencores e buscar unha nova forma de entendemento e convivencia. É un chamamento á empatía, a comprensión e a vontade de construir un futuro mellor. Deixar atrás estes enfrontamentos non significa esquecer as nosas vivencias ou negar as nosas experiencias. Ao contrario, trata de aprender das leccións do pasado, recoñecendo os erros e os danos causados. Só así poderemos avanzar coa sabedoría necesaria para non repetir esos mesmos erros. Neste proceso é importante recoñecer as voces de todas as partes implicadas. É necesaria a inclusión e a participación de todos para lograr unha verdadeira reconciliación. Debemos escoitar e respetar as diversas perspectivas e traballar xuntos para atopar solucións comuns. A nosa capacidade de perdoar, de buscar a paz, de traballar en conxunto, definirá o noso destino como sociedade. Imaginemos un futuro onde as diferencias non sexan barreiras, senón pontes para a comprensión e a comprensión mutua. Un futuro onde o diálogo e o respeto sexan os pilares da nosa convivencia. Un futuro onde a reconciliación sexa a chave para a nosa prosperidade. Hoxe temos que agradecer o traballo de Manuel Patiña, un talentoso artista que deixa unha pegada significativa na cidade de Ferrol a través do seu traballo conmemorativo.
A súa contribución á arte e á cultura é digna de recoñecemento e admiración. Manuel Patiño deixa unha profunda pegada con este monumento conmemorativo. Dá testemunha da súa habilidade para capturar a esencia dun lugar e transmitir o seu significado a través da súa arte. O monumento é unha representación visual da historia e da identidade de Ferrol. É un tributo á rica herdanza cultural da cidade. En conclusión, quero expresar o meu máis sincero agradecemento a Manuel Patiño pola súa contribución á arte e á cultura de Ferrol. O seu traballo conmemorativo e a súa dedicación á expresión artística deixa unha pegada perdurable na nosa comunidade. Espero que o seu legado continue inspirando a futuras xeracións de artistas e que a súa arte siga sendo apreciada e valorada. Moitas gracias a todos pola presencia e atención e por acompañarnos nesta celebración do compromiso coa democracia. Espero e desexo que con esta homenaxe poidamos consolidar unha nova etapa de unidade, concordia, liberdade. Moitas gracias. O grupo instrumental do Real Coro Tosos e Flores vai interpretar dous alalás dun disco de cancións populares. As pezas musicais titúlanse Alalá de Bergantiños e Alalá de Santiago. Ter agora a oportunidade de escoitar a representantes das familias dos homenaxeados de Ferrol e das tres comarcas. Pola comarca de Ferrol, don Antonio Deza Alves. Bo día. Son o neto dunha das 904 persoas asesinadas deste memorial, porque represaliadas houve moitas máis, por exemplo, as súas familias. O noso avó, Antonio Deza Romalde, era fillo dun antigo concelleiro republicano de Ferrol, entre os anos 14 e 17, Antonio Deza López. En xullo do 36 era o presidente dunha agrupación de UGT e secretario de Izquierda Republicana en Ferrol. O 18 de xullo acompañaba a Madrid o seu compañeiro José López Bouza, que era o presidente de Izquierda Republicana en Ferrol, da Deputación da Coruña e do comité que presentaba o Estatuto de Autonomía galego. Desoindo as recomendacións recibidas, voltan a Ferrol, chegando ao luns 20 e diríxense ao Concello, no que son rodeados polas forzas golpistas e entréganse o día seguinte. Ao redor de 40 persoas detidas no Concello foron asesinadas. Segundo información obtidas en arquivos, o 5 de agosto o interrogan. O 26 de agosto, o delegado de Orde Público, Victoriano Suances, ordea entregalo a quen era a forza pública nese momento. O 27 de agosto falece por feridas producidas por arma de fogo, xunto a outras 5 persoas, sendo enterrados nunha fosa común no antigo cemiterio de Canido. Cando foi exhumada a fosa para o traslado dos seus restos, o novo cemiterio estaban os restos de 16 persoas. A nosa avoa recoñeceuno por un peine que levaba na súa chaqueta. 8 días despois do seu asesinato, o coronel Pedro Fernández ordea a súa posta a liberdade xunto a 39 presos máis, dos que 13 xa foran asesinados nesa data, e 9 o serían con posterioridade. 3 meses despois do seu asesinato, no Correo Gallego, figura como doante de mediciñas para soldados da frente. Evidentemente, el non fixo esa doazón. Nin a súa viúva, nin os seus 3 fillos de 12, 9 e 1 ano, nin a súa nai, nin a súa sogra, que ficaron sen a súa única fonte de ingresos. O seu irmán e o seu cuñado foron despedidos dos seus traballos no Concello. Outros xeitos de represión cos na que sufriron os nosos
Foron o envío á fronte de guerra ou as visitas sorpresa, moitas delas nocturnas, nas que os botaban á rúa sen tempo para vestirse, para facer rexistros e, de paso, roubos. Represión tamén foi convivir cos autores intelectuales, os que elaboraron as listaxes dos asesinables, moitos deles veciños. Tentaron roubarlles a súa dignidade, mas non o acadaron. Sempre soubemos quen foi o noso avó, porque o asesinaron, diso encargáronse a nosa avoa, os nosos pais. E isto, algúns, marcounos de por vida. A reconstrucción do quebracabezas dos feitos que os represores tentaron silenciar foi medrando pola información de arquivos, hemerotecas, libros, co pegamento de conversas coa familia. Agradecerlle o traballo feito, non sei poucos atrancos, ás persoas da Comisión Promemorial por facer posible este día que dá luz á vida destas 904 persoas, especialmente a Carmen, Anxo, por seren a ligazón para moitos familiares que non vivimos en Ferrol, de mantarnos o día neste noutros actos co seu impagable e desinteresado traballo. Gracias tamén a Manuel Patiña pola súa xenerosidade. E unha lembranza aos que pola demora na materialización deste memorial hoxe xa non están con nós. Para eles tería sido moi importante ter vivido este momento. Especial recordo a Vicente Couce. Por eles, porque eles e nós somos a semente que enterraron xunto a esas 904 persoas. Moitas grazas. En representación das familias dos homenaxeados da comarca do Eume, dona María Isabel Serantes Gómez. Hola, bo día a todos e todas os que compartides con nós este momento. Son neta de Manuel Serantes Iglesias. Somos hoxe aquí, ademais de outros netos, dúas irmás. Tiñamos 14 ou 15 anos cando soubemos que o noso avó paterno non morrera, fora asasinado. Íamos cos nosos pais, como moitas outras veces de ben cativas, pasar o día no río Eume. Ao achegarnos a canteira de Hombre, noso pai dixo: aquí mataron ao voso avó. E todo cambiou. Mudou a percepción da nosa pequena historia familiar, das soterradas tensións en conversas na casa dos avós que si coñecimos, do avó materno que participou naquela guerra sen escollelo cos golpistas, ficando convencido de estar no bando gañador. Pouco máis foi de contar o noso pai, o fillo máis pequeno de Manuel, 41 anos, o avó que non coñecimos, asasinado, executado sen formación de causa o 25 de xullo de 1936, por seguidores da sublevación militar na canteira de Hombre, xunto con outros compañeiros que, como él, defendían un goberno legal saído das urnas, defendían uns ideais que os golpistas só lles producían xenreira. Xenreira que a día de hoxe segue a xerrolar na boca de certos políticos e políticas irresponsables que non deixan de sementar odio envolto en mentiras, falsedades, bulos, creando na poboación un medo á confusión e a creenza da maldade no común. Négase a verdade, a realidade agochada a anos e anos de dictadura fascista e que, dende entón até hoxe, herdeiros e herdeiras daquelas voces seguen a negarnos reconfortar a dor de tanto sufrimento, de tantas mortes que foron, moitas delas, vinganzas persoais daqueles golpistas alzados que non tendo a razón, tiñan a zuna e as armas. Díse a mala xente que hai que pasar páxina, deixar os mortos en paz, que só queremos desquite, subvencións, un tal Rafael Hernando Dixit, perpetuar o pasado. O pasado, cando hai tantas familias que aínda gardan por saber dos seus mortos, nas fosas comuns como a que se está a investigar no Val en Narón, diz que é unha das meirandes da Galiza, ou en foxos ou galias descoñecidas, das que xa non queda ninguén vivo que nos poda facer memoria. Si, pouco máis podía contar meu pai, José Luis, dese pai que lle roubaron sendo moi pequeno. 4 anos recentemente cumpridos, cando xogando na rúa en Pontedeume, viu como levaban ao seu pai preso. Un pai que só lle puido decir: coida a mamá. Verdadeiras verbas a un fillo amado, a quen nunca volveu bicar, con quen nunca volveu xogar, a quen nunca volveu a ver. Unha familia a que, como se dixo noutras
noutra xente contou aquí, a que non só lle roubaron un pai, tamén ben materiais, deixando unha viúva soa, con 4 pequenos, sen medios de vida. Unha familia envolta no medo para sempre, no silencio, no non contar polo que poidera pasar. Como do noso avó, a historia de tantas e tantas familias, case 1000 recoñecidas nesta comarca, as que lle foron roubadas nais, pais, fillos e fillas, persoas torturadas, encarceradas, asasinadas, represaliadas por único feito do seu pensamento, das súas ideas, da súa lealdade ás súas crenzas e a un goberno saído das urnas. Sendo os seus executores e delatores tantas veces veciños e veciñas que non foron quen de aceptar o resultado daquelas eleccións. Casi 1 milleiro de familias nesta comarca envoltas para sempre nese medo, nese silencio, no terror. Un terror que os golpistas extenderon durante décadas. Non están nesta lista xe outras e outros que se viron condenados a cadea, mesmo perpetua, por idénticos motivos, como o irmán do meu avó, Xusto, 29 anos, cabo da Mariña Republicana, preso e xulgado en Ferrol polo cargo de adhesión á rebelión, por membros do exército rebelde ao goberno legal. 40 anos no cárcere, media vida encarcerado, sen máis delito que cumplir a legalidade. Como él, tantos homes e mulleres nesta comarca, cantos presos e presas, cantos detidos, cantos mortos, descoñecidos. Tantas e tantas que xa non están, que non poderán contar a historia, a súa historia. Tantas e tantos, polo que hoxe estamos aquí, honrando a súa memoria. Agradecer de corazón á Comisión Promemorial Vítimas do Franquismo estar esta mañá fronte aos nomes desta xente, da nosa xente, representando as os que non están, aos nosos pais, avós que non chegaron a velo, tíos, tías, que quedaron no camiño sen ver este monumento, este recoñecemento aos seres queridos que lles roubaron. Grazas tamén ao escultor Patiña, como se dixo aquí, pola súa xenerosidade. Grazas a todos e todos os que fixeron posible este recoñecemento, a todos e todos os que aquí representamos hoxe os nomes deste monumento. Grazas polo traballo, polo esforzo, pola vosa loita. Grazas en nome de todos e todas nós, herdeiros e herdeiras, de tanta boa xente asesinada polos golpistas ao segundo goberno legal da República. Dona María Jesús Armada Castaño, en representación das familias dos homenaxeados da comarca de Ortegal. Quero expresar o meu agradecemento á Corporación Municipal de Ferrol e felicitar a toda a xente da Comisión Promemorial que, polo seu traballo e perseverancia na superación de moitos atrancos e demoras, colaborou na realización deste monumento ás vítimas republicanas, co desexo de que nunca máis se repita esta cruel barbarie por diferencias ideolóxicas ou do que for. Dixera Walter Benjamin que a tarea máis ardua é honrar a memoria dos seres anónimos, moito máis que a das persoas célebres. Por iso, sería bo recordar que o pobo desarmado manifestouse nesta cidade o 20 de xullo de 1936 diante do Arsenal, sendo dispersados a tiros. Ou aos obreiros da CNT, que nese momento traballaban no ferrocarril da costa, facéndolle fronte na ponte do Barqueiro aos franquistas que viñan dende Viveiro cara a Coruña. A ponte foi testemuña de moitos paseos de republicanos e de como os seus cadáveres foron guindados ao río Sor. Recordar a Daniel Niebla e Amador Rei, obreiros de Bazán, asesinados pola policía no ano 1972,
recordar a Moncho Reboiras, asesinado pola policía franquista o 12 de agosto de 1975. A miña irmá Carme e máis eu somos as netas do alcalde republicano de Mañón, Jesús Castaño Galdo, republicano e masón. Nunha das últimas cartas que lle escribe a súa esposa, cando xa estaba condenada a morte nun deses consellos de guerra, di que algúns veciños do Barqueiro foron os que o acusaron do máis criminal, literalmente. A súa maior preocupación era deixar soa a súa muller e mailo coidado e educación das súas fillas de 1 e 3 anos. Fusilárono no Castelo de San Felipe o 16 de abril de 1937, xunto a outros veciños do Barqueiro, Jesús Verdeal Maseda, Germán Cervo Maseda, Jesús María Fernández e Fernández, José Rivera Vieiros e Manuel Ventosinos Pereira. Están enterrados nunha tumba común no cemiterio de Serantes. Non podemos esquecer as outras vítimas, os que quedaron con vida, esposas, fillos e pais, esposas que moitas veces criando nos fillos e sinaladas como mujeres de los rojos, en situacións económicas dificilísimas, soportando unha profunda tristeza e soidade. Hoxe en día vivimos tempos malos e feroces, tempos de xenocidios, que para maior desgracia o cometido contra o pobo palestino non é o único. Non vexo moita razón para o optimismo e a esperanza, pero sí para a coraxe e maila compaixón, porque estamos en contra da mentira na que se basa o poder e este capitalismo atroz que nos embrutece. Moitas grazas, saúde e liberdade. E por último, en representación das familias dos homenaxeados de Ferrol, dona Ana Prados Porto. Bos días, aunque moi bons non son. As gracias todas creo que xa están dadas, grazas ao Concello de Ferrol, gracias aos que fixeron posible este monumento. Eu son a neta de Alejandro Portoleis. Alejandro Portoleis, ademais de escritor, foi o último alcalde democrático de Serantes, antes de que este fora absorbido por o Concello de Ferrol. E hoxe podo falar en público sobre el con gran orgullo por la miña parte, a pesar de que durante moitísimos anos a súa figura foi condenada ao olvido. Anos de silencio onde non se nos permitiu saber a verdade sobre o meu avó, donde non se podía preguntar nada por medo, porque as calumnias e as inxurias tapaban todo aquelo que podía sonar a verdade. Calumnias hacia él e hacia as 3 persoas que osaron escondelo e protexelo durante 2 anos e que con elo firmaron a súa sentencia de morte: Avelino Landeira, Jesús Miño e Modesto del Río. E nosotros tivemos moita sorte. A pesar de que seus restos descansarán para sempre na Lagoa da Frouxeira xunto ás 3 persoas que morreron con el, gracias a xente como Paulino Gasalla e a Memoria Histórica, recuperaron esta historia perdida no tempo e no olvido dos perdedores, e así podemos devolver aos nosos seres queridos o lugar que lles corresponde e levar a cabo o recoñecemento dos seus méritos e valores, porque eles tamén eran patriotas e defenderon as súas ideas hasta a morte, tratando de conseguir o mellor
para todos nós. Outros non terán tanta sorte. O seu recordo permanecerán nas nosas memorias e na das futuras xeracións gracias ao monumento que hoxe inauguramos aquí, e que o mesmo serva como recordatorio dunha parte oscura da nosa historia que debemos ter sempre presente para non volver a repetirla no futuro. Moitísimas gracias a todos. Temos con nós tamén ao escultor deste monumento, don Manuel Patiña, que de xeito totalmente desinteresado creou esta obra de recordo e homenaxe. Patiña é un artista polifacético que conta cunha grande obra distribuída por toda España e Portugal e con exposicións en Europa e América. Gracias, Patiña, por este xesto fermoso que te honra. Queremos que nos fagas partícipes do que quixeches expresar con esta escultura. Miñas donas, meus señores, distinguidos convidados, membros do Concello Municipal, Comisión Conmemorativa e concidadáns. Cando a Comisión Conmemorativa achegóse a min, sinalándome como elexido para levar a cabo a súa idea, non recheitei o reto e puxe nel o meu entusiasmo. Despois de presentar varios proxectos aos seus promotores, eles elixieron aquel que querían que capturaba mellor, o que podedes ver hoxe. O resultado de todo isto le chamo Pétalos do Pasado, nome para unha homenaxe preparada con cuidado e respeto. Tamén, ao aceptar este proxecto e tendo en conta os motivos da súa posta en marcha, manifestei claramente que o faría sempre e cando a corporación estivese totalmente de acordo. Como esquecerme do profundo agradecimento que teño pela acollida desta terra na que levo varias décadas, quizás 2 xeracións. Refío-me a xente diversa e da miña estima, todas, e non me gostaría atoparme no rudo e, en consecuencia, deslucido papel de hóspede nunha casa que proporciona ao seu anfitrión opinións desagradables nem solicitadas. Do mesmo xeito que o convidado abstera-se de criticar a cor das paredes ou a disposição dos móveis. Abstenho-me eu de falar sobre as motivações detrás deste memorial. Pode que me digam que sou máis que un convidado. Sei-no e agradeço. Pero tamén sei isto, o que digo agora. O homem que non se coñece a si mesmo non duvidará en expresar as súas carencias. Pétalos do Pasado debería quedar como un traballo de amor. Pidamos, pois, que o lume quede só na cociña. Grazas, e que estes pétalos chamen a un fervor de paz. Creo que para iso viñemos a este campo. Paz, entón, aos mortos, paz e pan para os vivos. Quería rematar mostrando en público o meu pesar pola tragedia ocorrida estes días en Valencia. Nada máis, gracias. Valles dirixir a palabra de seguido o alcalde de Ferrol, don José Manuel Rey Varela. Alcaldes e alcaldesas, compañeiros de corporación, señoras e señores, moi bo día. A conciliación é o camiño hacia a reconciliación, dicía Martin Luther King. Hoxe estamos aquí dando un paso importante, un paso máis cara a esa reconciliación.
recuperando a dignidade, recuperando a memoria das vítimas. A conciliación é un valor moi importante na nosa sociedade que nos convida a buscar o equilibrio e a armonía nas nosas relacións persoais, familiares e laborais. Este monumento, obra desinteresada do escultor Manuel Patiña, é un recoñecemento público que quedará aquí para sempre a todas as vítimas das nosas comarcas. O meu agradecemento en nome da Corporación Municipal a este gran artista por estos pétalos do pasado e por esta proxección de amor. Este monumento leva gravados os nomes de 904 veciños e veciñas asasinados entre 1936 e 1975 nas comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Escoitamos algúns dos seus familiares. Detrás destes nomes hai familias, detrás destes nomes hai soños e detrás destes nomes había ilusións. Foron as anteriores corporacións coa constitución da Mesa da Memoria Histórica os que puxeron en marcha este memorial a que hoxe damos continuidade nesta corporación con entidades como Memoria Histórica Democrática e a Comisión Pro Memorial, o que lles agradezo tamén o traballo destos meses, para que hoxe estemos xuntos, reafirmando o noso compromiso coa democracia, coa defensa da liberdade e co respeto aos dereitos humanos. Dicía Nelson Mandela que a reconciliación é a única forma de sanar as feridas do pasado. Os que o viviron dunha ou doutra forma, así nolo transmitiron as xeracións que tivemos a gran fortuna de nacer en democracia. A eles tamén estamos agradecidos. É o primeiro paso para a paz interior. Somos conscientes de que non debemos esquecer o sucedido para que non se repitan xamais os erros do pasado. Por iso estamos aquí, para coidar a democracia, para perseverar na convivencia pacífica e para respetarnos. Quixera, por último, ler unha cita de Alexandro Bóveda na súa carta de despedida. O confundido xuízo dos homes, que eu perdono e que todos debedes perdoar, me condena. Hai, queridos amigos, a grandeza de quen se despediu perdonando. Por iso, hoxe nos xuntamos para superar erros de todos. Esperamos e desexamos que con esta homenaxe poidamos consolidar unha nova etapa de unidade, concordia e liberdade. Moitas grazas. Vamos facer a continuación a ofrenda floral. En primeiro lugar, o alcalde de Ferrol acompañado por dona Marucha Porto Santos, filla do alcalde de Serantes, don Alejandro Porto Leis, en representación das familias dos homenaxeados de Ferrol. En segundo lugar, a alcaldesa de Narón e dona María Benigna Cores Díaz, familia de Rudecindo Díaz Corral, en representación das familias dos homenaxeados da comarca de Ferrol. Continuamos co alcalde de Puente de Eume e dona Amada Toimil Rey, familia de Amada García Rodríguez, en representación da Asociación de Memoria Histórica Democrática.
Seguimos co alcalde de Ortigueira e dona Pilar Rivera Rey, familia José Ramón Rivera Vieiros, en representación das familias dos homenaxeados da comarca de Ortegal. No tienen claveles, ¿no lo ves? O escultor don Manuel Patiña e don Anxo Miján Casiao, familia de Tomás Miján Expósito. O escultor Manuel Patiña e Anxo Miján Casiao, o voceiro do Grupo Municipal Popular, José Pontefar. Por favor, acompañen. Seguimos co presidente do Ateneo Ferrolar, don Francisco Javier Montero do Gil, e don Guillermo Gallego Morgado, familia dos Buzos. Presidente do Ateneo e don Guillermo Gallego Morgado. Don Anxo Ferreiro Currás e dona María Teresa López Casas, familia de Constantino López Marcos. Memoria Histórica Democrática, dona Teresa Fernández Rodríguez, familia de Manuel Fernández Freijeiro, alcalde de Cedeira, e dona Beatriz Rascado Beceiro, familia de Victorino Rascado Souto, concelleiro de Mugardos. Comisión Pro Memorial. Corporación Municipal. Poquinho a pouco, o resto das persoas que teñan flores poden ir acercándose. Primeiro os centros, por favor. O acto rematarase escoitando o himno galego, música de Pascual Veiga e letra de Eduardo Condal.